Se sufriu, que o Liceo sufriu probablemente máis do agardado ou non? Non, a verdade é que non, que xa na previa aos xogadores xa dixen que este equipo estaba crecendo máis durante a competición da Champions. De feito, os últimos dos partidos que xogou fora da casa, en Trisino perdeu 2-0, en Balongo 2-0, é dicir, que competía. Nos modificamos o noso sistema defensivo, fomos un poquinho máis a defensa alta para intentar que non dispararan tanto, que ten un equipo que dispara moito a portería, se foran disparos foran de longo e seguramente el cuidado que as segundas opcións, e por aí penso que la primeira parte e despois tamén estes partidos é o que tardas ti en abrir o partido, no? Costoinos moito, precisamente na defensa estivemos ben, e na transicións tamén penso que na primeira parte tivemos 4 ou 5 claras que aí deberíamos de marcar a diferencia e intentar conseguir marcar eles tamén o porteiro para o ben, e despois non estivemos ben no ataque, estivemos un poquinho desordenados, no? A partir de aí, na segunda parte falamos no descanso de intentar elegir algo para xogar no ataque, hicimos un par de estruturas, denos máis resultados, no? Aí fixen o gol entre Dava e Saus, que penso que foi clave de poñerse por diante, e a partir de aí, pues, bueno, penso que tivemos ocasiones tamén para intentar coller ese segundo gol da vantaxe que nos dera un pouquiño, sobre todo non esperar ao último tramo final dese 5-4, pero bueno, a verdade é que o equipo está tan ben dentro do sistema defensivo que bueno, incluso defendemos ben esas situacións, é o que ten ter ese equilibrio, no? O sistema defensivo estamos moi ben, penso que agora temos que traballar un poquinho máis as ocasións que estamos tendo, porque estamos tendo bastantes durante os partidos e non encontramos esa finalización, pero se estamos ben atrás sempre vamos a ser competitivos, ¿no? Un paso adiante, Juan, casi definitivo, ¿no? Para estar nos cuartos de final. Sí, nos queremos que sexa definitivo, non o sabemos porque non podemos controlar o que va a pasar agora no Balongo Oliverense. Vamos a ver que pasa, si está claro que hoxe é a primeira oportunidade para o pasa a cuartos de final, e se non pode ser, pues habrá que esperar a seguinte. En todo caso, colleríamos a terceira posición tamén, estaríamos a 2 puntos da segunda tamén, es decir, vamos a ver como vemos a botella, si medio chea ou medio vacía. Eu sempre medio chea, ¿no? E, bueno, penso que hoxe era un partido que había que gañar sí ou sí. Bueno, me gustaría destacar o capitán, porque penso que interpretou moi ben o partido, o que hacía falta na pista. En ese sentido, penso que estos partidos hai que gañalos, esa como esa, e así foi. Sobre todo son 3 puntos de tranquilidade, porque che permiten pensar xa mesmo en loitar. A clasificación está casi aí a man, despois a maiores, ou está xa na man, pero a maiores tamén poder optar mesmo a un terceiro ou a un segundo posto. Claro, es que nos estamos intentando sellar esta clasificación, pero claro, vamos a ver, estamos a 2 puntos do segundo, que a segunda é unha plaza que ten bastante importante, porque entonces en ese sentido, mientras teñamos partidos, ahora tenemos que ir a Oliverense, vamos a ver que pasa o seno Balongo Oliverense, vamos a ver, pero o que estoy máis contento é de como estamos, ¿no? Creo que, se non me equivoco, o 5-0 do equipo, 5-0 das peñas tamén, que xa dixen outro día que animanos moito e tal, porque é o 5º, creo, a 0, eso para un equipo que quere loitar por cousas é moi importante, ¿no? Despois o equipo está sólido, sí, faltanos un poquinho de cara a portería, pero bueno, eso é traballo, pero outro é algo que ten o equipo, e por aí vamos moi ben.